Pois todo a punto para que hoxe a nosa concursante Carmela lle pegue unha boa dentellada ao bote. Veremos se é capaz diso. Pero se esta casa, vos vedes con forza, queredes tamén intentalo, xa sabedes, 618388087, e nos encantados de abrirvos as portas do plató. Ademais, ollo, que hoxe temos un bote que xa está en 34.300 euros. Prepárate, Carmela. Que hai moitos cartiños aí para facer esa reforma ao grande. Para non lle chorar ya nada. Sí, sí. Xa sabes o que che espera agora nesta proba, baste enfrontar a 5 preguntas e por cada acerto que consigas, sumará 100 euriños no seu peto. Se consigue cravar as 5 respostas, levará o pleno, levará todo o que hai no bote e vais enfrontar a unha pregunta de cada categoría. Hoxe xogamos con estas 5, Carmela. Temos aí turismo, fútbol, galegos, cultura e lugares. 60 segundos por diante e 33.400 euros en xogo. Preparada? Sí. Pois veña, moita sorte. Gracias. E tempo. Turismo. Que lugar mexicano é considerado unha das novas 7 maravillas do mundo? Acapulco. Non é correcto. Fútbol. Que futbolista galego logrou gañar o Balón de Ouro? Paso. Galegos. Ponteareán considerado o iniciador da poesía neotrovadoresca? Paso. Paramos o tempo. Apenas transcurriron 20 segundiños, temos indo 39 por diante e imos voltar a México nesa categoría de turismo para pensar que lugar de México está considerada unha desas novas 7 maravillas do mundo. En fútbol buscamos a un futbolista galego. Que futbolista galego conseguiu gañar o Balón de Ouro nesa categoría de fútbol? E seguiremos preguntando por ese Ponteareán considerado iniciador da poesía neotrovadoresca. Imos agora con cultura. Preparada, Carmela? Sí. Tempo. Cultura. Que célebre personaxe literario loitaba contra muiños de vento? Don Quijote. É correcto. Lugares. En que comunidade autónoma está o Parque Natural de la Albufera? Comunidad. Andalucía. Non é correcto. Turismo. Que lugar mexicano é considerado unha das 9... Paso. Paramos o tempo, pois. A falta de 19 segundiños para que remate o tempo. Veicho algunha resposta á cabeza, Carmela? Pois mira, vaya que poida ser na categoría de fútbol. Vouche preguntar agora que futbolista galego logrou gañar o Balón de Ouro. Logo na categoría de galegos buscaremos a un de Ponteareas, considerado iniciador da poesía neotrovadoresca, e remataremos en lugares preguntándose en que comunidade autónoma, sabemos que non é Andalucía, está o Parque Natural de la Albufera. Comunidade autónoma, onde está o Parque Natural de la Albufera. Preparada para seguir? Sí. Pois veña, toda a sorte do mundo, Carmela. Gracias. E imos ao chollo. Tempo. Fútbol. Que fútbol? Paso. Galegos. Paso. Lugares. Valenciana. Comunidad Valenciana. Comunidade Valenciana é correcto. Turismo. Lugar mexicano considerado unha das novas 7 maravillas do mundo? Non. Un segundo. Punta Cana. Non é Punta Cana. Non. Ata aquí. Ata aquí este minuto final Decir algo. de Carmela. Punta Cana tamén é bo sitio para ir de vacacións, pero buscábamos Chichén Itzá, a pirámide esta mítica que seguro que biches en algunha ocasión. Sí. Chichén Itzá. Sí, sí. É a resposta que buscábamos. Logo, o galego gañador do Balón de Ouro non é outro que o gran Luis Suárez Miramontes, veciño aí de Monte Alto. Quédanos Fermín Bouza Brei na categoría de galegos e o Ponteareán, que se considera o iniciador da poesía neotrovadoresca, e así completaríamos todo as preguntas que hoxe lle fixemos. 2 acertou, así que 200 euros van, por suposto, con Carmela Brabegondo. Máis que merecidos, Carmela. Ben xogado. E no próximo programa, máis cartiños, o bote medra. Xogaremos por 34.500 euros. Grazas por estar aí de corazón. Vémonos. Ata a festa.